Hola, benvidos a todos e a todas. Hoxe vamos a facer un pequeno tutorial para explicar como insertar audios nas nosas presentacións ou traballo de Genially. Neste caso vamos a facer ademais dous tipos de audio. Un que nos servirá como música de fondo para acompañar este traballo e outro que será un audio dentro do que é o propio proxecto educativo, proxecto didáctico. Vamos a utilizar este Biografías Medievais que estamos a facer co alumnado de segundo da ESO do IES de Cacheiras. Neste caso, pois, damos a editar. Vedes que a plantilla ainda é simplemente un borrador, non vos alarmar porque, bueno, mesture neste caso, pois, galego, castelán e demais, simplemente é unha diapositiva que está como elemento base, vale, de exemplo. Vale, para utilizar, en este caso, para insertar audios, temos diferentes opcións. Por unha parte, aquí temos a opción de insertar audio de fondo, vamos a borrar este que temos aquí, vedelo, añade un audio de fondo, e logo temos a opción insertar, vale, con diferentes aplicacións que podemos usar, insertando os contidos destas aplicacións nos nosos traballos de Genially, dentro do noso propio equipo, arrastrando, ou grabando directamente sobre a aplicación, que a mí me resulta un dos recursos máis interesantes para engadir audio nos nosos traballos, de acordo? Ben, polo tanto, eu vou facer esta tarxeta biográfica, este traballo biográfico, vou facer simplemente o primeiro exemplo, para que vexades como se pode insertar un audio. Ben, o primeiro é, nos interesa poñer unha música de fondo. Bueno, pois, le damos a engadir música de fondo. Eu xa teño seleccionada unha peza que é, neste caso, libre de copyright, importante para evitar cualquier tipo de problemas, en este caso, respetar ademais os dereitos de autor. Bueno, pois utilizamos, neste caso, unha peza musical que ten que é libre de uso de copyright. Le damos, engadimos e xa teríamos. Aquí temos a característica, o título, está correcto, vale? E agora imos a insertar o son que nos queremos dar a esta tarxeta. Doy a insertar, novamente teño pulsa para gravar un audio. Iniciamos e aquí faríamos, pois, en este caso, hola, eu son Almanzor. O meu nome é Abu Amir Muhammad Ben Abi Amir Al-Mahfiri, o victorioso. Fun un militar, político andalusí, canceler e caudillo do Califato de Córdoba e do Califa Al-Hakem II. E esta é a miña historia. Esta sería a miña primeira diapositiva, xa teño lista, teño audio, lle daríamos a parar. E agora me aparece aquí registrado audio, de acordo? Vale, e eu quero ver as características, lle dou aquí este botonciño, pulsamos, quero que sexa autoplay, é dicir, que comece nada máis empezar a diapositiva e que ademais este oculto, é dicir, que ninguén vexa este reproductor. Por lo tanto, lle dou a ocultar reproductor. Ben, teño unha música de fondo e insertei un audio que representa esta tarxeta. Agora comprobaríamos, de acordo? Agora mesmo, cando eu faga, non se vai a ver, pero vos vades a, cando vexades o vídeo original, este vídeo tutorial, sí que poderedes estar, en este caso, escoitando perfectamente a música de fondo e a voz ou audio que lle insertamos, neste caso, a tarxeta. Aquí faríamos, pois, o noso audio. Neste caso, hola, eu son Almanzor. O meu nome é Abu Amir Muhammad Ben Abi Amir Al-Mahfiri, o victorioso. Fun un militar, político andalusí, chanceler e caudillo do Califato de Córdoba e do Califa Al-Hakem II. E esta é a miña historia. Esta sería a miña primeira diapositiva, xa teño lista, teño audio, e daríamos a parar. Moi ben, pois isto é todo, deixámoslo aquí, volveríamos a editar e seguiríamos, pois neste caso, editando as nosas tarxetas dentro deste proxecto de biografías medievais ou no proxecto que estemos, pois, facendo. Por exemplo, me ven á cabeza agora o proxecto Lendas que estamos facendo con o nodo de primeiro, neste caso na materia de lingua galega. Deixámoslo aquí. Un saúdo a todos e todas. Chao.